O abaratamento dos carburantes na última semana é consecuencia directa da caída do prezo do petróleo. A propia patronal das petroleiras, a Asociación Española de Operadores de Productos Petrolíferos, recoñece que a situación é rara porque non adoita ocorrer. Poden producirse baixadas puntuais, pero o habitual é que os carburantes se escarezan. Con todo, o contaxio tardou un tempo en producirse. Así, despois de acadar o seu máximo anual en xuño, o cru baixou dos 100 dólares o 9 de setembro. Durante todo ese mes continuou caendo, pero os prezos dos combustibles de automoción apenas notaron o descenso. Pero chegou outubro e con el o ansiado abaratamento. Gasolina e gasoil encadean xa 3 semanas seguidas a baixa. Hoxe o diésel tímulo un 24 e a gasolina un 29. Sí, o precio do barril está baixando e nos repercutímolo no precio do sortidor. Cando deu este baixo o prezo? Entón notase máis afluencia de xente pola gasolina e outro? Sí. A patroal das petroleiras aclara que realmente o factor que influe máis directamente no prezo dos carburantes de automoción son as cotizacións de gasolina e gasoil nos mercados por xunto do Mediterráneo e norte de Europa. Ese referente é a súa vez influenciados pola cotización internacional do cru, pero tamén pola oferta e a demanda dos devanditos produtos e o tipo de cambio dólar-euro. A AOP tamén explica que as variacións porcentuais entre a cotización do petróleo e o prezo dos carburantes no chafariz non coinciden exactamente por os impostos que agravan os combustibles e outros custos fixo amortecer o contaxo positivo. Xa leva unhas semanas baixando o que é o precio do combustible. O petróleo leva tempo xa a baixa. Entón, a que se debe esta baixada? Ao precio do barril. Ao precio do barril, entonces o mercado está en baixo e... Está... O prezo do barril tamén baixou? Sí. Estaba máis caro, evidentemente. O petróleo está a abaratarse principalmente polo arrefriado das perspectivas de aumento da demanda e a súa vez provocando por unha crise económica internacional que non acaba de afastarse de todo. Pero hai outras teorías en circulación, como que Arabia Saudita, un dos principais países produtores de cru, estaría a tirar a baixa de prezos para quitarse de encima os competidores indeseados, un principal Estados Unidos. Enche, sí, bueno, todo influye en periodo do mes, a principios do mes, depende como este o mes é cando se nota. Cando foi a última vez que a gasolina estuvo a estes prezos? Home, nós aquí levamos dous meses abertos, non... E ata agora a gasolina non tivera este prezo? Non, aquí non. O presidente da Organización de Países Exportadores de Petróleo confesou que efectivamente todo era unha estrategia para asfixiar a primeira potencia mundial e deixar fose do mercado o seu petróleo, que extrae mediante a polémica técnica do fracking.